E punto 3 da orden do día, que é dar contestación a rogos e preguntas de plenos anteriores. Respostas ás preguntas do Grupo BNG sobre os parques infantís. No momento que se detecta unha anomalía no estado dos xogos infantiles instalados no noso Concello, estes son reparados ca celeridade necesaria e, de ser o caso, inhabilitase o uso ata que a problemática é corrixida. Ademais, como ben saben, recentemente adxudicou o seu contrato para o mantenimento en mellor dos parques infantiles do Malecón, Pintor, Seijo Rubio e Pasatempo, sobre a existencia dun vertido no Carregal. Este punto é un dos que ten seguimento por parte dos puntos de control de vertidos da Xunta de Galicia e tense que facer unha revisión da canalización mediante unha cámara, polo que hai que avaliar os lodos de infraestructura e estás á espera da autorización necesaria de Augas de Galicia. Respecto á sinalización do Malecón, como ben saben, están a preguntar sobre a Estrada Nacional 651, propiedade do Ministerio de Fomento, polo que deben preguntarlle ese organismo. De todos os xeitos, a sinalización das rúas que confoñen dita estrada, como noutras rúas do Concello, estas son revisadas e melloradas de ser necesario. Sobre as obras na Cruz Verde, o prazo para a finalización destas obras remata a mediados do mes de xullo. No caso de non cumprir con dito prazo, aplicarase o recollido nos pregos de execución da obra e no referente ao non cumprimento dos prazos. Respecto ás fontes públicas, na actualidade estáse revisando todas as fontes públicas do Concello para cerciorarse da existencia da placa indicativa que se trata de auga non tratada sanitariamente. Respostas ás preguntas do Grupo Popular sobre os orzamentos municipais. En próximas datas se lle entregará un proxecto de orzamentos para o seu posterior trámite plenario. Respecto aos terreos da parte traseira do Centro de Formación, os traballos de adecuación desta parcela continuarán nas próximas datas. Sobre os expedientes relativos ás parcelas en mal estado, dentro dos servizos urbanísticos se fan de forma periódica os requerimentos oportunos para que os propietarios adecúen as parcelas segundo a legislación vixente. Sobre a vacante da praza do edificio Liceo, a Lei de Orzamentos do Estado en vigor di que non se procederá a contratación de personal temporal nin ao anomamento de personal estatuario temporal ou de funcionarios interinos, salvo en casos excepcionais e para cubrir necesidades urxentes e inaprazables, que se restringirán aos sectores, funcións e categorías profesionales que se consideren prioritarios ou afecten ao funcionamento dos servizos públicos esenciais, non sendo neste momento un servicio público esencial ou unha situación excepcional. En canto a esta legislación do Partido Popular permite este tipo de contratacións, a plaza será coberta. Respostas ás preguntas do Grupo BNG sobre a información aparecida na prensa sobre o proxecto do Pasatempo. As manifestacións realizadas polo Concello de Economía foron referentes que este goberno reservaría unha partida de 160.000 euros para licitar a elaboración do proxecto de recuperación do parque e así se recolle no orzamento que se acaba de someter á aprobación plenaria. En ningún momento este goberno local enganou a ciudadanía. Sobre a rendición de contas do ano 2016, as contas someteránse á Comisión Especial de Contas ao longo do pleno e logo ao pleno da Corporación no momento en que a Intervención Xeral deste Concello teña o expediente finalizado. Respecto á fábrica de luz, sobre esta cuestión se acaba de dar información no punto 5 desta sesión. Sobre o Fonte dos Cabalos, logo das actuacións realizadas neste punto e ao logo da elaboración dun proxecto de medidas para mellorar a seguridade viaria neste punto, traerá consigo que en próximas datas se actuará conforme ao dito proxecto de fonte queda liberada. Respecto ao complexo San Roque, os técnicos municipais, logo da visita realizada, están a traballar no dito expediente, unha vez que se coñezan máis datos con balgrasos, voceiros e unha xuntanza, tal como sucedeu en anteriores ocasións nas que se deu puntual información por respecto. Respostas ás preguntas de Betanzos Novo. Sobre o IBI da autopista, a última liquidación deste importe por parte da autopista do Atlántico ascendeu a 6.234,60 céntimos euros. No caso de existir bonificación, este importe sería de 136.692 euros e nestes momentos a Asesoría Xurídica Municipal está preparando unha demanda ante a Unión Europea, entendendo que a normativa española vulnera as normas comunitarias, polo que a bonificación do 95% non tería que aplicarse. Respecto á zona 30 na Vila Fraga de Nibarne, a parte dos colexios, nesta zona dáse a peculiaridade de que hai unha alta afluencia de peóns, tanto que acoden ao Pasatempo, ao centro de saúde ou as instalacións comerciais desa zona, polo que, de acordo cos informes do Concello, débese de manter esa zona en todo horario. Cabe recordar que os atropelos mortales de que aí sucederon foron fora do horario lectivo. Sobre os terrenos da zona do Dr. Fariña, nestes momentos, ainda que non se pode actuar de forma subsidiaria, posto que ainda non remataron os prazos oportunos. Sobre a ponte peonil do Bartolomé Cosío, as obras realizadas neste ponte cumpriron cos prazos establecidos no proxecto de obra aprobado e foron os necesarios para poder levar a cabo os traballos adecuados de mantenimento e recuperación. Respostas ás preguntas do Partido Popular sobre a ponte dos Tabacos. O día 5 de maio de 2016, o Concello de Betanzos solicitou a Auga de Galicia a instalación dunha pasarela de madeira sobre o río Mendo na zona de Tabacos sin que se recibiera contestación alguna. Punto siguiente.